Si, aquí todos ravamos desde, home, non moi nenos, pero desde casi nenos os facemos todos os anos. Si, eu acordo toda a vida, e os meus pais, e os abuelos acordan toda a vida. Non, hai 30 anos só chegou a ver, xa non se facía no Castro, facíase abaixo no campo da festa, chegou a ver 2 ou 3 fachas nada máis, verdad? Si. Iba morrendo pouco a pouco, foi cando se creou a Asociación Cultural As Fachas e foi cando se lle deu o empuxón, foi cando se empezaron a facer máis fachas, empezamos a involucrarnos máis xente, despois limpiamos o Castro, subímolas para o Castro, e, bueno, pues chegamos ao día de hoxe no que é festa de interés turístico e ben de interés cultural. Este ano temos 26 fachas, pero chegou a haber 48 cando máis e 2 cando menos. E agora hai moita xente maior, e claro, a xente maior toda a vida fixo fachas, pero agora ir a apañar os agucios é moi complicado. E a xente nova quedan poucos. Nós os que xeramos xente nova xa non somos tan novos. Non. Porque cando isto se recuperou, salía na prensa dicindo a xente nova de Castelo recupera a tradicional queima das fachas, pero mira, agora xa non somos tan novos, tampouco somos vellos, pero para nós é algo especial e algo que non empeza hoxe. Para nós empeza hai días cando vamos a apañar os agucios ao monte. Xuntas a festa, porque realmente hai festa, e xuntas tamén unha tradición que temos de facelo. E é o que dice el, nós xa fomos varias veces, agora vamos xuntos. Antes ao mellor iba cada un da súa casa para collelos para ele, agora facemos un pouco máis comunitario. Entre 3.000 e 5.000 agucios, dependendo do tamaño. Tivemos un veciño que dá por contalos un ano. E contou 5.000 agucios. Sí. De planta lume, digamos que é xa o... non sei, cando rematas calquer traballo, que parece que te sintes realizado, acabaches. Pois é eso, porque ao final hasta que planta o lume, pois estás sempre facendo cousas, claro. E bueno, é eso. Pero xuntase todo, xuntase... Ao final sí, quedas descansado, digamos, decir así. Do traballo que han feito, eso. Sí, pero o traballo, todo o proceso é bonito se o faz con alguén cos que nos levamos ben. Claro, que ao final trátase deso. Claro. E tamén a cousa tamén mantémola e perdura porque somos uns amigos que nos levamos ben e que tiramos polo tema para que non se perda tamén. Porque senón, a verdade, pues, si vas a ver, nunca busques unha rentabilidade ou unha cousa destas. Non hai. Válenos de unha maneira de unirnos entre todos, é unha maneira de o día de sete vernos todos os veciños de Castelo aquí, e xente de fora, é algo diferente. Moito é tamén precisamente que non se perda, que non chegue o día e que non haxa. É o día 7 de setiembre, víspera da festa da parroquia, que é o día 8, é a festa de Santa María, e aparte nós non podemos permitir, con a herdanza que nos deixaron os antepasados, que nós que a tiremos así, que a perdamos. Sí, bueno, que realmente aquí a nivel, incluso a nivel parroquia, tú falas, ainda que sea no mes de xaneiro, falas do día 8, do día 8 ao día 8 de setiembre. Claro. Porque sempre se fala, vamos a falar o día 8 ao día 8 da festa. O día 8 ao día despois. Entonces, bueno, pues xuntase todo. A festa aquí sempre foi unha parroquia que viviu moito a festa. Bueno. O cando faz os agucios, se a ciencia está no apretaje, se os apretas moitos podense apagar porque non arden ben, e se os deixas moi floxos apuran moito a arder e duran pouco. Por iso que para que unha facha arda ben non pode estar nin demasiado apretado nin floxo.